Continuando, pois temos o etileno, unha substancia moi peculiar porque non é líquida como as demais, senón que é un gas. Que quere dicir isto? Que pode ser transmitido dunha planta a outra, e xa imos ver máis tarde que ten unha importancia pois moi relevante, e ademais é unha substancia fundamental na maduración dos froitos das plantas. É a substancia encargada de que tanto os froitos como as follas da árbore se desprendan dela cando xa están no seu estado óptimo de maduración ou ben moi envellecidas no caso das follas. Como podemos ver, temos unha folla pois amarelenta nesta fotografía que en breve desconectarase da árbore, caerá ao chan para que a planta non consuma máis enerxía da precisa nela en manter unha estructura que xa está envellecida ou que xa está morta. O mesmo ocorre cas pragas. Imaginemos que algún becho comeza a comer estas follas, é unha folla deteriorada, moi deteriorada, da que a árbore pois xa non pode facerse cargo porque está a supor unha perda enerxética maior cun beneficio. Está toda chea de buratos, xa non vai facer a fotosíntese correctamente dende ela, polo tanto, o etileno novamente volve a actuar dicíndolle á árbore que esta folla pois xa non está en bo estado e que pode desprenderse dela, pode apodrecer e caerse. E ademais teño aquí unha fotografía desta mazá e desta laranxa porque o etileno está moi presente nos froitos das árbores. Moitos dos froitos son capaces de que cando chegan ao seu tamaño óptimo na árbore desprenderse dela e seguir madurando no chan sin estar conectados á árbore. En cambio, outros froitos non, e isto se debe á súa capacidade de xeración de etileno. As mazás e tantísimos outros froitos como as peras, os plátanos e moitísimos froitos moi coñecidos poden sacarse da árbore, poden ser extraídos dela e poden seguir madurando alá onde os poñamos. Como xa sabemos, pois mercamos mazás algo verdes e co paso do tempo pois endulzanse e maduran máis na nosa casa, non? Se as mantemos no entorno axeitado. Obviamente todo isto antes de apodrecer, de facerse totalmente inservibles. Pero este proceso de maduración non ocorre con outros froitos como as laranxas ou as uvas ou as piñas, por exemplo. Nos se collemos un racimo de uvas verde da parra e o levamos para casa, non vai madurar por moito que o teñamos pois no noso froiteiro ou na neveira. Vanse manter as uvas verdes e non vai aumentar moito a súa concentración de azúcar e podrecerán, nunca van a estar nun estado óptimo de consumición. Algo semellante pois ocorre cas laranxas ou con tantos outros froitos. Non conteñen a suficiente cantidade de etileno nin a capacidade de xeralo por eles mesmos para acabar de madurar cando non están conectadas á árbore. Ademais, o etileno é o responsable do crecemento ou da xeración de defensas ao longo do tronco ou das estructuras verticais das plantas. Engrosas, tende a facelas máis grosas para protexerse do medio, non?